Vamos agora co sketch de Benedicta. Vamos co sketch de Benedicta. Está preparada, Benedicta? Espectacular, facer un sketch con Benedicta, unha tía que ganou un Goya, unha fora de serie, é un placer, de verdade, unha honra para nós facer o seguinte sketch con Benedicta. Vamos, imos a facer leña, vamos alá. Pero ainda estamos así, a leña sin fender. Aquí está, este é o meu fillo que é un nini naná. Ni estudia, ni trabaja, ni nada. E na Deputación xa non quedan plazas. Que fixen eu? Puxeno a picar na leña e efectivamente debe picarlle moito porque leva rascando a todo día. Non a estou rascando. Non Estou consumiendo TikTok. Mira este vídeo destes macacos tailandeses cagando nunha piscina. Puro cine. Mira, esta é a miña nai. Para ela todo está mal. Unha facha que flipas. Carroza. Insensata. Venga a traballar, hombre! Ponte a traballar. Collo machado, ponte a traballar. Está rayando, mamá. Está rayando ya. Estás quieto. Non sabes nin coller o machado, mona. Pero non te preocupes. Xa encontrei quen corta leña. Quen vai querer vir cortar a leña, mamá? Fun ao supermercado, encontrei ali a un pobre home pedindo e dixenlle eu: cartos eu non che dou. Si queres douche de comer. Comida douche, pero cartos non. E trouxeno comigo. Queres conocelo? Sí. Plácido! Aí o tes. Ele é Plácido, estaba ali na porta do supermercado e díxome, dasme cartos. E que che dixen eu, Plácido? E dixen eu, cartos non che dou. Si queres douche un bocadillo, pero cartos non. Cartos non. E si queres o bocadillo, ves traballar. Ya. Verdad? Non era mellor que me dera os 20 euros e xa me organizaba eu. No. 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 Que me caerá a gorra. Sí. Queres o bocadillo? Queres o bocadillo? No. Hai que Eu traballar. creo que era mellor que me dera os cartos porque eu non quero molestar. Non molesta. Usted traballa, hai bocadillo. Traballar, pero así un jueves. Sí. Bueno, bocadillo que sea de pimientos del piquillo. Con ventresca de bonito de Burela, pan tostado e unha botellita de vino. Moi ben, pero sabes que pasa? Que nesta casa, si se quere comer, hai que traballar. Para comer hai que traballar. Entonces na casa da Pantoja non comería nunca. Olla machada. Olla machada. Aí tes. Dalle aí. Aprende. Killing me softly with this song. Tell you my lolly, oh my lolly, lolly, oh my lolly, lolly, oh my lolly,
Lailo, lailo, lai. Oh, my loli. Podes saber que está Lailo, facendo. lailo. Podes saber que está facendo. Que pasa? Eso é para picar a leña. Eso é para picar a leña. É para apoyar. Como? Isto é para apoyar. Ah, xa me parecía a min que era moito tempo de pé. Así aguántase moi ben. Isto é o que debían poñer na misa, porque na misa estás de pé e cansaste. Cargas nunha perna, cargas na outra para acabaste cansado. Se puñeran isto, a mí dame misa. Vamos a ver. Isto é para apoyar o tronco que vas picar. Vale, O tronco que vas cortar telo que apoyar aquí para fender. vale. Expliquei. Sí, ahora sí. Ben, Vamos a la. venga. Canto antes empecemos, antes acabamos. Este. Ese. Dios, no puedo. Oxe, Oxe. Oxe. gracias. Onde vas? Onde vas? Xa está, non? Como xa está? Vamos comer. O qué? É o resto da leña? O resto da leña? Que leña? Esta leña. ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Ven para acá! ¡Vente! ¡Vamos! Que me deu un mareo. Non? Mareaste, non? Non te preocupes. Que despois xa come o bocadillo, vale? Primeiro fendemos a leña, despois comemos o bocadillo. Quer ver usted que me quedei sin apetito? Vamos a ver. Usted non me dixo a mí na porta do supermercado que leva unha semana sin comer. Pero para que vou estar... Eu a fame, se non te acordas dela, é como cando che pica o cu. Non lle fagas caso, non lle fagas caso e xa pasa sola. Coita! Coita. Cando este toda a leña picada, despois comemos, vale? Vale. Veña, xa te axuda aquí o meu fillo. Manos a la obra. Sí. Tío, ti non biches a miña Está nai cabreada. vale. Como? Ti non biches a miña nai cabreada. Xa. Temos que picar a leña xa. Eu non podo. Que non podes picar a leña? Podo picar. Dixeme o nutricionista que non podía picar entre horas. Va, todo a empezar. Vamos. Bueno, vamos. Eu aguanto che ti cortas, vale? Sí. Eu aguanto che o tronco ti cortas. Venga, vamos. No. No. No.
Vamos, Pla. Veña. Eu aguanto e ti cortas. Hostia, como aguanta. Vale, vale, aguántame aí. Aguántame aí. Aguanta que as más por abaixo. Eu vou cortar hasta a mitad, depois dou a volta, aguantas por outro lado. Vale? Vamos. Estás? Sí, dai. Va. Plácido. Non está de ser, non está de ser. Veña. Veña. Vamos, tío. Non o fagas máis difícil do que é, va. Venga, va. Veña. Vamos. Carga. Que se cuspe na mão ou directamente na mão. Va. Dai. Para. Se non deixamos a xente traballar, é imposible. Para, caeuseme unha lentilla, para. Que ha hecho unha lentilla. Sí, ostra, non vexo nada, tío. E na vez, claro. Ah, ostra. Caeuseme esta por aquí. Que faz? Pero que estás facendo? Estaba facendo a leña, non me dixo que fiade. Pero ti por que pos aí a cabeza? Que perdí a lentilla. E pos aí a cabeza? Onde queres que a poña, mamá? Perdí a lentilla, estou che dicendo, estás me rayando. Pois pon a cabeza nos libros, mona! Nos libros! Nos libros, no... Nos libros, non? Nos libros. Nos libros! Claro, para facerlle o xogo ao sistema capitalista. Mira, como dixo Marco Aurelio, prefiro vivir de pé que morrer de rodillas. Home, non te jode, claro. Que non que é ao revés, chaval? Deixo Machado aí que me está poñendo usted nerviosa co Machado porque me vai deixar sin fillo ao final. Ño, aí. Hai que tiralo que estos carjodemos esta mierda. Bueno, vamos comer o que? Primeiro traballar e despois xa se comerá. Xa. Vale? Que eu xa non como. Xa ahora fumo un pitillo e xa vou todo hasta mañá. Vamos a ver. Non leva usted unha semana sin comer. Xa. Terá fame, dixo eu. Pero é que se non traballas tampouco tens por que comer. Verá, se non traballa non hai por que comer. Miren, no Senado non hai comedor, por exemplo. Sabe que pasa? Que eu ao meu fillo estou intentando educalo na cultura do esfuerzo. Entendes? Para que non acabe como usted. Olha o que fai o chaval. Que fai o chaval? Son DJ. DJ que? DJ, a secas. Pero que decir, DJ Nano, DJ Israel, DJ... De momento non teño DJ. Mas ten un nome de DJ. DJ. DJ, sí. Igual por eso non me chaman. Pode ser que non chame por eso. É DJ. Vale. Eu teño unha filla tamén. Sí. E estou tamén educando na cultura do esfuerzo. Ten unha filla usted? Sí. Teño unha filla, sí. Chámase Ainhoa. Quere que a chame? Para que baixe o lombo aquí e traballe un pouco. A juventud non sabe o que é baixar o O lobo. chavala nova, pero é nova, pero ten que traballar. Bueno, se está aquí, chama. Non hai tanta juventud. No, eso é verdad. É moi nova, pero vale para traballar igual. Pois veña. Ainhoa. Chama. Ainhoa. ¿Qué tal, Ainhoa? Vente aquí. Vente para aquí. Vente para aquí, cariño. Vente para aquí, cariño. Aí ten. Ainhoa. ¿Qué tal, Ainhoa? ¿Cómo estás? E iso que? Eso é o que arde. Ven para aquí, ven para aquí. Ainhoa, ven para aquí. Aí o ten, Ainhoa, miña filla. A súa filla? Sí, a máis nova. Filla máis nova. Papá. Teño outras dúas máis vellas.
E cantos anos ten? Cantos anos tes, Ainhoa? 89, 88, 89. Fai 90 para marzo. Pago 9 para o ano que ven. 90 para marzo. E lá usted cantos anos ten? 118. 118. Madre mía, pero... E como se conserva usted tan ben? Tiño os meus trucos. Como, por exemplo? Non comer e, sobre todo, non traballar nunca.